Que é o que chamamos música clásica? O que consideramos habitualmente música clásica é a manifestación da música culta que se dá en Europa entre o século XV e o XX. A música clásica é unha tradición musical escrita, a notación musical é o xeito no que a súa riqueza se mantivo e pasou de xeración en xeración. De onde ven a música clásica? Da mestura de diferentes tradicións foise configurando o que terminaría sendo a música clásica. A tradición da antiga Grecia, da Roma clásica e dos cantos gregorianos na Idade Media combináronse para crear unha música emocional e racional. Galicia Classics, o ciclo impulsado pola Xunta de Galicia, nacido do Xacobeo Classics, é a maior aportación á difusión da música clásica na nosa comunidade en anos, xuntando a grandes figuras do xénero en todas as nosas cidades e vilas. Na súa curta historia, xa trouxo artistas e espectáculos da altura de Lan Lang, Anne-Sophie Mutter, a Ópera dos Tres Reás, Daniel Barenboim ou Zubin Mehta.